Pero imos seguir coñecendo a historia de Chus Ferreiro. Ela pesaba 157 kilos e someteuse a unha operación bariátrica. Perdeu alrededor de 70 kilos e asegura que foi como nacer de novo. Desde pequena sempre fui unha persoa máis ben tendente a ter obesidade. Recordo facer dieta desde ben nova. É o típico que sempre se comenta do yo-yo. Faz dieta, paras, engordas, colles o peso que deixaches máis outro pouco. Cheguei a 157. Son moitos kilos. Na adolescencia sí que ao mellor sufres un pouco da sociedade. Na miña época tiñas que vestir pois como unha señora de 60 anos. A veces oías comentarios, mira que mona é, pero claro, é gorda. Tú veste, inda que non te queiras ver, ves o que hai. E cando queres gustar pois sí que notas certa reticencia hacia a túa persoa física. Ni facías nada porque decías, total, vou ser a gorda rechazada, para que? O meu marido supo ver máis aló do meu físico porque sí que nos conocimos cando eu tiña exceso de peso. A min é que me gustou desde o primeiro momento, sabes? Gustoume e gústame. É unha persona moi alegre, positiva. Cando falas un pouquiño con ela xa te das conta. Ten un corazón que non lle cabe no peito e que me emociono, sabes? Casámonos, quixemos ter fillos e aí houve bastantes problemas. As dúas ocasións foi complicado o parto por o tema da preeclampsia e todo isto. Co meu exceso de peso foron 2 embarazos de risco con 2 cesáreas e un endocrino empezou a suxerir o tema de operarse. Dixeronme, a ver, hasta aquí, calquera quedamos no sitio, pero eu teño máis boletos, non? Tiña 45 anos, máis ou menos. Tiña 2 fillos. O meu fillo maior un día chegou do cole chorando, un compañero meu meteuse comigo porque dice que estás así porque eres unha zampabollos. Hai unha costa arriba, no, por aí non vamos que mamá nos sube. Foron como gotas que foron pim, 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 e dices, bueno, pois teño que poñer unha solución. Moita xente pensa que dieta e exercicio, e moitas veces non é así. Colle tú agora un saco de 50 kilos, 40 kilos, pono riba do lombo e empeza a camiñar con el. A ver canto aguantas camiñando. Si sales a pasear, sales a andar, enseguida che aparece unha dolencia, non quedaba outra opción. Se ela toma a determinación de facer a cirurxía, pois a única solución é estar con ela no que necesite e apoiala e nada máis. Personalmente, a miña experiencia é totalmente positiva. Despois de perder 60 e pico kilos, 70, podo sair a camiñar, iba ao gimnasio, vistes nunha tenda normal, parece unha tontería, pero non o é. Estou animada a seguir, bueno, pa diante con isto. Vamos a pedir un aplauso a Chus, claro que sí. Dicíamolo antes, Chus Ferreiro perdeu alrededor de 70 kilos coa operación, pero tamén tivo que cambiar os seus hábitos. Non o decías, operanonte do estómago, pero non na cabeza. E é importante insistir nesto, ¿no? Que hai que facer exercicio e seguir unha dieta equilibrada porque os milagres non existen, non, Chus? Non é xa está. Non é tan fácil como moita xente pensa que non é un proceso longo, durante moito tempo, toda a vida sabes que vas a estar superditada a isto. Eu, por exemplo, agora recuperei peso, que é unha cousa normal, pero, bueno, meu é derivado dunha anemia que teño, bueno, de fai uns anos, e eso, dar un pouco a sensación de que moita xente pensa que cirurxía estética está. E xa está. Non é eso. Hai un proceso longo antes, hai un proceso despois, que hai que seguir, e, bueno, sí, hai que cambiar os hábitos, e hai que poñer moito da túa parte tamén. Dicías no vídeo toda unha vida a dieta, supoño que a infancia tivo que ser moi dura. Foi, a ver, eu non a percebín especialmente dura porque non son unha persoa que tuvera complexos, vale? O que sí que te das conta, pois, na pubertade, cando tú queres gustar, ves que hai reticencia, eres a simpática do grupo, pero eres a gorda. Eso sí que se nota moito. A mí non me supuxo moito porque, xa che digo, son unha persoa que sempre tomei todo con moita naturalidade, non tiña moitos complexos. Pero, bueno, duda cabe que cando ves como estabas, ves o que facías e ves agora, pois sí que dices, bueno, hai un cambio moi grande, hai unha evolución. Claro. E os médicos dicían que a culpa era a túa. Os médicos, a ver, tes de todo. Hai xente que te entende e sabe que, bueno, dicía a miña avó, en paz descanse, palla sin palleiro non se fai, vale? Todo é un conxunto de cousas. Tú, quizás, pois, por xenética, polo que sea, e vaste deixando, non?
E chega un momento no que é un punto de non retorno. Fagas o que fagas, porque fixen dieta de todos os tipos, de todos os colores, de todo, que te podes imaginar, desde moitos anos. E chega un punto en que non paras, o sea, tú adelgazas 15 kilos, deixalo un momento e de repente, cando te das conta, recuperache 25. Carai. E volves a baixar, e así estás nun proceso continuo. No efecto yo-yo, ¿no? Que mencionabas antes. Totalmente eso. Claro, estaba a escoitar agora mesmo e dicías que non tiñas complexos, o mellor sí, ata chegar á pubertade, non que queres gustar, pero hai unha parte que é o complexo e o quererse a sí mesmo, pero hai outra parte de non poder facer certas cousas tamén. Sí, a ver, é o que che digo, cando estás con 160 kilos como estaba eu, a veces non queres darte conta das cousas, vale? Por exemplo, na miña familia gustanos moito viaxar os 4, e solemos viaxar xuntos, moito. E sí que había unha cousa que era, pois vas a Vigo, por exemplo, que ten moitas costas. Pois, mamá, subir as costas... No, entonces, como que evitas certas cousas, como que evitas facer certas cousas que logo dis, non o evitaba, non, si o evitabas. Claro, porque as compañías incluso querían cobrar 2 asentos. Sí, eso pasounos nun viaxe a Canarias, o meu fillo máis pequeno acababa de nacer, tiña poucos meses. Bueno, nos pagáramos o asiento do maior, o do meu marido e máis o meu. Tuvemos que levar o noso pequeno máis maior no colo, porque efectivamente eu ocupaba 2 asientos, non hai que negalo. E iso que, a ver, nunca foi unha persoa, a pesar de chegar a ter 160 kilos, eu vexo, vin xente que con menos peso que o meu, pois ao mellor tiña moita máis cadera... Máis volume. Como máis volume, ou máis... algo que destacaba moito máis. Eu era de arriba a baixo, ves nas fotos, totalmente un bloque. E sí, pero bueno, sí que nos intentaron cobrar 2 asientos, pero bueno, como levamos ao pequeno no colo, quedou así a cousa. Claro. Sí. Eu entendo que estos detalles, como no que se estás a contar, que as compañías aéreas querían cobrar 2 pasaxes, ou incluso o feito de non poder subir as costas de Vigo, pois van facendo mella. Pero hai un momento no que ti chegas a entender que tes que facer algo máis que loitar con dieta e con dieta. E ademais é algo que pode ser molesto, que cando afecta ao resto da familia, ¿no? Por comentarios que escoitaban, creo que o teu fillo maior. Sí, a ver, eu punto de inflexión, a ver, eu viña dun proceso de estar anos co endocrino, estuve 1 ano e medio tomando unha serie de batidos mañá e noite, era o único que tomaba, adelgazar a 40 kilos. Despois propuxeronme operarme, eu daquela non estaba moi animada porque viña de 2 cesáreas, de sacar a vesícula, era demasiada cirurxía. Dixen que non. Entón, recuperei os 40 e 20 máis, o sea, foi un proceso largo. E o punto máis tal foi, pois, un día que, sin máis ni máis, bueno, pola miña cabeza xa rondaba un pouco, xa tiña mirado, xa tiña falado con compañeiras que se operaran, xa rondaba un pouco a idea de operarse. E un día o meu fillo maior, Xoel, chegou á casa chorando e dixenlle, pero que pasou, Xoel? Xo, é que hoxe discutí no comedor cun compañeiro, non sei que. E, bueno, e que pasa? Es que lo que máis me fastidió es que me dijo que tú estabas así porque eras unha zampabollos. Esas cousas, cando é teu, cando se meten contigo con 40 anos, bueno, pois tes outra mentalidade. Cando se meten co teu fillo pequeno, pois doi máis. Entonces, bueno, foi como, vale, veña, xa está o paso que faltaba. Bueno, pois creo que podemos saber como se sentiu e como se sinte agora ese fillo teu que está con Raquel Atanes, verdade, Raquel? Pois aquí estou coa súa familia, estou con Antón, o seu home, estou con Andrés, o seu fillo pequeno. Moi boa tarde. Están emocionados, non pasa nada, Antón, non pasa nada porque é unha emoción bonita de ver esa historia de superación da túa muller que é un exemplo, pois para moita xente que nos estará vendo esta tarde. Sí, desde logo. Eu considero que é un exemplo claro que sí. Que ten moito valor, vamos. Moita valentía pola súa parte. É a primeira que di, pois que vos como familia e vos como fillos fundamentalmente fostes os seus piares fundamentais, o impulso que ela precisaba para tirar para diante cunha decisión tan complexa, porque estamos a falar dunha cirurxía complicada. Como vivistes ese proceso de ver unha mamá tan valente que di eu tiro para diante co que me poñan por diante? A ver, eu era moi pequeno, pero entón non vou a saber moito que pasa, pero cando xa chegas ao punto, que cando pasan as... Bueno, non pasa nada, emocionante porque
porque é normal, pero que estamos falando, son vaguas, pero case que de orgullo, de felicidade, eu sei no ben, porque antes tamén falábamos, de ver unha historia de superación, unha muller tan valente, que de feito tira pa diante e di, vou no facer, e xa non por min, senón pola miña familia, pero entendo que nese proceso longo, vos tamén fostes, e iso é para estar contentos, Andrés, o impulso que precisaba a túa mamá para dicir, veña, imos para diante, e axudástela en todo este camiño, entendo, así que agora, contentos, imagino, non? Sí. De vela tan fenomenal. Moi contento. Tamén, a ver, cando eres pequeno non tas... Si, non te decatas de tantas cousas. Pero cando xa os profesores che preguntan que se estás ben, que como está tua nai, xa ves que é un tema grave e que tens que cuidar dela como se fora case tua filla. Bueno, pois aí estivestes para ela e dende logo foi un éxito. Entendo que sen vos non tería forza para tirar para diante con todo isto, e o que tendes é que estar orgullosísimos de ter unha mamá tan valente e de ser vos unha familia entón tan unida e tan bonita que conseguisteis ir a mellor con ela, gañar en saúde, que era o importante para vos, non? Claro, bueno, era o que ela quería, si era o que lle facía a ela sentirse ben, bueno, de todas as maneiras, a nivel de saúde, pois tamén é bon, non? Entón, se eu que era desexaba, pois, eu que comentaba no vídeo de introducción, non nos queda a única solución, o único que podemos facer é apoiala nese aspecto, en todo o que necesite, e nada máis. E parece que todo vai saindo como esperábamos. Eu penso que mellor imposible. Todos un exemplo de familia. Somos unha Pois Raquel... Bueno, un equipo como teñen que ser, vea. Chus tamén está emocionada escoitando o que ti xa sabías, non? Porque ao longo de todo este proceso entendo que se non tiveras o apoio do teu marido nin dos teus fillos, pois sería o conto ben distinto. Moi distinto, moi distinto. Eu, a ver, teño a gran suerte de ter o marido que teño uns fillos encantadores que dan, bueno... Porque o teu marido sempre te aceptou tal como eras? Sí, el conoceme xa con ese exceso de peso e nunca lle supuxo ningún, entendo eu, ningún problema. El foi un pouco máis alo, quero dicir, hai moita xente que se queda no exterior. El foi, pues, un pouco máis adentro e, bueno, debeu descubrir algo que lle gustaba. Seguro moitas cousas. E quedouse con el, si, levamos 26 anos xuntos, co cual, pues ben, si, no, formamos unha familia, bueno. Chus, como? Creo que ahora mismo todo Galicia lle queda dar unha aperta ao teu fillo, a tu home e a ti, porque que sentimento, que maravilla, que emoción, que loita común, non? De toda a familia. Sí, a ver, deles tamén teño que decir da familia que falta por aquí, dos amigos. Os amigos tamén foron moi importantes neste proceso. Sentirse arropada, sentirse querida, é moi importante, porque, por exemplo, coñezo xente que fixo o mesmo que a min e non o dixo nin na súa familia. Aínda hai como un pouco de tabú a decir, pois eu opereime, e aquí estou. Eu vivo, nací nun pobo de cerca de Lugo, de Castro Verde, onde traballo agora mesmo, e eu nunca ocultei o que fixe. O sea, operaxeste, sí, opereime. E que pasa? É moi importante o que estás dicindo, Chus, porque haberá moita xente que nos este a ver, que teña mesmo as mesmas persoas, ou coñecidos, ou familiares, que poden pasar por un proceso parecido ao teu, e que mellor teñan ese tabús, que se lle pode decir a esa xente? A ver, eu non son exemplo de nada e non quero ni moito menos. Eu valoro positivamente a miña operación. Eu falo por min, coñezco casos que non saliron tan ben, e, bueno, que se animen, que é un cambio moi importante. Non é fácil, que non vayan pensar que é un proceso fácil, eso que quede moi claro. Non é fácil porque tampouco hai apoio psicolóxico, non? Logo da operación, tes aí un pouco de orfandade. Ese é un punto que a xente que nos operamos sí que temos un pouco de demanda, se me deixáis dicir así, de que antes de operarte pasas uns procesos psicolóxicos, vale, operaste, despois entras como nun mundo sin nada, porque non hai un apoio psicolóxico, non tes un dietista, non tes un nutricionista. Non se fai un seguimento nutricional despois da operación? No, mira, eu, por exemplo, agora, fai un mes e medio así, fun ao endocrino despois de que a ciruxana que me operou puñese o grito no ceo porque facía 2 anos que a mí non me vía un endocrino. 2 anos? Sí,
Pero, a ver, os médicos son sensacionais, o que falta é persoal. Seguimento, claro. E falta persoal que poida desarrollar o seu traballo. Porque hai un componente psicolóxico moi importante. É que, volvo a decir o que decía antes, a miña ciruxana dixo-me, eu vou operar da barriga, pero a cabeza non xa vou operar. Que pasa? Sales da operación e de repente non tes apoio de nada, nin psicolóxico, nin nada, e estás un pouco perdido nese tema. E sí, eso bótase moito de menos. Facer un grupo, nós temos un grupo de WhatsApp, que de paso de aquí saludos, que se chama Mamma Mía Bypass, que entre nosotras sí que nos axudamos, pero institucionalmente, digamos, non tes un apoio, non tes un seguimento. Falo do meu caso e do caso de moitas da miña época, non sei agora, fai uns anos, non sei se evolucionou e agora teñen ese apoio. Pois, Chus, vas recibir apoio. Recibiches apoio aquí no plató, coa túa familia, pero penso que vas recibir aínda máis apoio detrás da cámara. Hai unha mensaxe para ti, non? Hola, Caracola. Hola. Hola. Hola, Caracola. Hombre! Xa sabes quen é? Sí, por Caracola, sí. Hola, Peque. Quen é? Hola, Peque. Pois a miña mellor amiga, Erika. Erika. Sí. Como estás, Erika? Moi ben, moi ben. Cantos recordos supoño xuntas, porque estudastes xuntas, puideches ver o problema moi de preto, non? Cando tiña todo este sobrepeso. Sí, vivino de preto, bueno, hai un pouquiño da man tamén. Bueno, a verdade é que foi unha valente. Eu sí que recoñezo que fun desas persoas que quizá ao principio non a botei para adiante, non lle dixen, veña, faino, porque non. Porque, bueno, ao final a miña amiga tiña medo por ela, por todo o que suponía e por todo o que, bueno, a operación en sí, pero máis que a operación, o proceso que vai antes, o proceso que vai despois e que sigue sendo. Pero a verdade é que foi unha demostración, estaba escoitando e dixo que ela non era un exemplo, pois sí, tú sí que o eres. Eres un exemplo, a verdade, de entereza, de capacidade de rirte de ti mesma, porque é impresionante como es capaz de rirte en situacións que os demais botaríamos as mans á cabeza, e de valentía, porque, bueno, ao final fixéchete un pouquiño a ti mesma, ti sabes do que falo, vale, cotiches un poquinho de aquí, un poquinho de alá, e fixeches, bueno, pues esa persona que está aí e que é moi valente, e que colle as cousas e a vida e baila ao ritmo da música que sona en cada momento. E bueno, ahora estás aquí. Gracias. Dá a sensación, Chus e Erika tamén, de que Chus é unha persoa que aporta paz, tranquilidade e seguridade a todos os que a rodean. Ui, sí. Chus é unha persoa moi generosa. Chus, paz, sí, aporta paz porque dache seguridade. Chus é esa persoa que sabes que vai a estar. Sempre está, sempre. Xa sea ao outro lado do teléfono, que xa sabe Chusiña que nos podían facer accionistas dunha compañía de teléfonos. Ou xa sea ao lado do teléfono, xa que colle o coche facer kilómetros, e ela está, sempre está. Para as persoas que quere está. De feito, hai moitas veces que hai que recordarlle que ti tamén estás, sí? Sí, ás veces sí. Porque te esqueces un pouquiño de ti mesma, Chus, de tanto dar aos demais. Din que sí. Que o mellor teño que mirar a veces algo por min, pero bueno, son así, non... Iso non se pode cambiar. Non é fácil, non. Non, xa ven de serie. Pois moitas grazas, Erika. Un beso. Nada. Un bico, Un bico. Peque. Bueno, quería decir unha cousa, Sí. se me Claro. permitides. Chusiña, o ano que ven, non sei se o sabes, fai 30 anos que nos coñecemos. Madre mía. Así sí, xa choveu. Así que, bueno, sí quería decirse que esa viaxe que temos pendente, ti e máis eu, así como a modo de bodas de algo, vai tomando nota e buscando na axenda, porque o ano que ven non pode pasar. Vale. Queda o recado. Moi Quedado. ben, imos Quedou seguir, recado fito, ali diante de todo o mundo, Grazas, Erika. Grazas, Erika. Veña, Biquiño. Un saúdo. hasta logo. Bico. Un bico. Ahora hai que cumprir, Sí, Esa sí, viaxe. sí. Además pode ter costas xa. Como a Telma e Luís, pero con final feliz. Sí, por favor. Moitas grazas, Chus, Nada, por estar vosotros. hoxe con nós e compartir o teu testemunho de superación. Un aplauso para ela, por favor.